Pois moi boa tarde a todos. Estamos aquí na sobremesa da comida oficial da Feira do Viño de Chantada, 35ª edición, e en breves momentos vaise proceder á entrega dos premios tanto da cata oficial como da cata popular. Vexamos quen son os gañadores. A cata popular que se celebrou na tarde de onte, a segunda edición da Marcelo,